Detido en Cuba Martiño Ramos, o profesor pederasta de Ourense que leva fuxido dende xullo. Cambiou o seu nome e o seu aspecto ao chegar á illa onde traballaba como fotógrafo. Cando sospeitou que o encontraran, volveu desaparecer. Ramos fora condenado en España a 13 anos e medio de cadea e fuxiu pouco antes de ingresar en prisión. O fiscal xeral do Estado dimite tras a condena do Tribunal Supremo. A través dunha carta di que é o momento de abandonar. Hoxe, Pedro Sánchez volveu insistir na súa inocencia e a vicepresidenta Yolanda Díaz chama a protestar na rúa contra a sentenza xudicial. Galicia amplía a rede de centros de saúde. Anunciouno Alfonso Rueda na reunión do Consello da Xunta. O ano que ven vanse investir 60 millóns de euros na construción e reforma de centros de atención primaria. Durante o ano 2026 mobilízanse 60 millóns de euros para empezar a construción ou atender as anualidades dos centros que xa empezaron a súa construción no ano anterior. Ademais, hoxe estaremos en Lugo porque é unha das cidades galegas onde podemos ver máis negocios centenarios. Farmacias, cordoerías, sombreireirías, locais e produtos de outro tempo que aínda teñen o seu espazo. Boas noites, noticia de última hora. Martiño Ramos, o profesor condenado por pederastia, fuxido este verán, detido en Cuba, onde estivo facendo vida normal ata hoxe. Tiña traballo e mesmo publicaba en redes sociais ca súa nova identidade. O exlíder de En Marea en Ourense ten pendente en España unha condena de 13 anos por violar a unha alumna, Andrea. Sí, acabamos de coñecer de última hora que as autoridades cubanas detiveron na Habana a Martiño Ramos, o profesor ourensán acusado de violar reiteradas veces a unha alumna menor de idade. Este home fuxiu ali no mes de xullo, aproveitando a súa situación de liberdade provisional e a pouco tempo de entrar en prisión. A Audiencia Provincial de Ourense condenouno a 13 anos e medio de prisión e tamén foi inhabilitado 21 anos e medio a calquera tipo de traballo no que tivera que ter contacto directo con menores de idade. Grazas, Andrea. Esa información de última hora. Martiño Ramos está condenado, lembramos, a 13 anos de cadea por violar de forma reiterada unha alumna súa desde que a rapaza tiña apenas 12 anos. Convenceuna a través de Instagram para que lle enviase imaxes de carácter sexual e acabou violándoa polo menos 10 veces. A pesar da gravidade dos cargos, a Fiscalía non pedira no seu momento prisión provisional e por iso puido fuxir. Estamos traballando para ofrecerlles máis datos sobre esta información de última hora máis adiante neste telexornal. Mentres, máis asuntos deste luns. O fiscal xeral do Estado dimite do seu cargo 4 días despois de coñecer a condena do Tribunal Supremo. Nun escrito expresa o seu convencemento de que serviu fielmente á institución. Desde esta promesa, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Fiscal General del Estado. Ata esta carta de renuncia pasaron 2 anos e 3 meses. Álvaro García Ortiz púsolle punto e final á súa etapa como Fiscal Xeral do Estado. Abandona 4 días despois de que se lle notificara o fallo do Supremo que o inhabilita durante 2 anos. Marcha co convencemento de ter servido fielmente á institución. O mesmo convencemento que ten o goberno da súa inocencia. Creo en la inocencia del Fiscal General del Estado. Moncloa insiste en que se tratou dun proceso anómalo. Y el fallo, pues me parece lo mismo. O tempo que xa lle está a buscar un sustituto. Una persona comprometida con el servicio público, con la verdad y con la ley. Os seus socios de coalición poñen no foco a unha parte da xudicatura. Le pido a los españoles y a las españolas que se movilicen en defensa de la democracia, de la institucionalidad y del respeto institucional en nuestro país. Suíces golpistas en palabras de Podemos. Es la mayor amenaza que a día de hoy sufre nuestra democracia. Feijóo exíxelle ao goberno que o novo fiscal reciba o informe favorable do Consello do Poder Judicial. No habrá ya un fiscal general del Estado nombrado por Sánchez sin la sombra de la degradación sanchista, pero debería cumplir estos requisitos mínimos de solvencia e independencia. En Génova creen que García Ortiz foi o executor dunha orde promovida desde Moncloa para desgastar a Díaz Ayuso. Alfonso Rueda cualifica de irresponsables as avaliacións que fai o goberno sobre a condena ao fiscal xeral. Lanzando a mensaxe de que non se pode confiar en absoluto na xustiza simplemente porque, na súa opinión persoal, os xuíces non dixeron
o que eles creían que tiñan que decir, me parece algo peligrosísimo que está bordeando moi peligrosamente se que non as traspasou xa as reglas da democracia e da separación de poderes. Todo o clan Puyol, a excepción da matriarca Ferrusola, senta desde hoxe no banco dos acusados da Audiencia Nacional. Xúlgase unha posible organización criminal de enriquecimento ilícito, ocultamento e branqueo de capitais. O tribunal decidirá se a fortuna que os Puyol ocultaban en Andorra procedía únicamente da herdanza do avó ou se había algo máis e os millóns de Andorra tiñan que ver tamén con mordidas por adxudicacións públicas. O xuízo comezou coa declaración por videoconferencia de Jordi Puyol. Tratábase de saber se estaba en condicións físicas e cognitivas de seguir o xuízo. En contra da opinión dos forenses que o examinaron, dixo estar ben á disposición do tribunal, polo que de momento non se libra de ser xulgado. Vai seguir o xuízo dende Barcelona, mentres que no banco de acusados se sentan Jordi Puyol Ferrusola, Bercellino Inés Riera, Josep Puyol Ferrusola, Oriol Puyol Ferrusola, Marta Puyol Ferrusola. Os seus 7 fillos, a ex-muller do maior e 10 empresarios aos que a Fiscalía consideran que lles axudaron a gañar e a agochar os cartos. Con todo, a defensa do patriarca dos Puyol tenta evitar o xuízo. Hace a defensa sencillamente imposible. Argumenta que faltan testemunhas denegadas polo tribunal e que as comisións rogatorias de Andorra vetaron que se utilizaran pros delitos fiscais e de branqueo. A investigación á familia Puyol comezou en 2014. Primeiro, a Policía Nacional investigou o fillo maior por posibles delitos fiscais. Logo, o expresidente confesou que tiña unha fortuna en Andorra. A investigación rematou en 2021. A Audiencia Nacional acusou a familia de aproveitar a súa posición privilexiada para acumular un patrimonio desmedido. Agora, o expresidente enfróntase unha pena de 9 anos de cárcere. Para os 7 fillos, penas entre 9 e 29 anos de prisión. A Fiscalía pide que devolvan máis de 45 millóns de euros. José Antonio García Alcaina será o novo presidente da Deputación de Almería. O Pleno da Deputación aceptou hoxe as renuncias do anterior presidente e do vicepresidente, expulsados do PP tras ser detidos por supostas adxudicacións irregulares a cambio de comisións no caso das máscaras. E hoxe coñecemos a declaración en vídeo no xulgado de Leire Díez, a chamada fontaneira do PSOE. Díez confirma que nos días de reflexión de Pedro Sánchez, tras a imputación da súa muller, se reuniu con Santos Cerdán, entón secretario de organización do Partido Socialista. ¿Conoce usted a Santos Cerdán? Sí, le conozco de dos reuniones. ¿Cuándo le conoce usted? Le conozco en abril de 2024. El PSOE podía ser víctima en algunas actuaciones de esa carpeta y por eso, igual que se había hecho con otros partidos y otras personas, lo que se quería era dar esa información. Pedro Sánchez negou hoxe a exclusiva que publica o xornal El Español. A información indica que se reuniu en segredo con Arnaldo Otegi en 2018 para negociar o apoio a Berchale á moción de censura que acabou co goberno de Mariano Rajoy. Unha xuntanza que tería negociado Anchón Alonso, investigado no caso Coldo, e a que tamén tería acudido Santos Cerdán. ¿Cuál es la información? Eso es mentira. O Sergas amplía a rede de centros de saúde. A Xunta vai investir o ano que ven 60 millóns de euros na construción e reforma dos centros de atención primaria. Gloria. Sí, a Xunta vai iniciar no 2026 a construción de 2 novos centros de saúde nos concellos de Muíños e Boborás, en Ourense. Dende o ano 2009, o Goberno galego invertiu máis de 160 millóns de euros na reforma ou na construción de centros de saúde en Galicia. Ademais, Alfonso Rueda adiantou que a Xunta vai aumentar os fondos destinados á medicina xenómica co obxectivo de avanzar na prevención das enfermidades raras, das oncolóxicas e outras patoloxías hereditarias. Nos orzamentos do 2026 a Xunta reserva 60 millóns de euros para iniciar as obras dos novos centros de saúde de Muíños e Boborás e continuar os traballos nos de Vilagarcía ou a Rúa. Prevén ademais que os centros de Olimpia Valencia de Vigo, o de Conxo en Santiago e o de Moaña atendan pacientes no primeiro trimestre do ano que ven. Dende o ano 2009, a Xunta destinou 163 millóns de euros para construir ou reformar 138 centros de saúde en Galicia. 52 novos centros se puxeron en marcha dende ese ano, 140 millóns de euros investidos.
Sobre a folga convocada esta semana na atención primaria, Alfonso Rueda di que a Xunta negocia para poder evitala e insiste en que seguirán traballando para paliar a falta de médicos. Posto que non imos facer é quedarnos cruzados de brazos. Facemos as nosas propostas, as queremos que hai que facer. Demandamos que o Goberno Central faga o mesmo, que non o está facendo, tamén lle tocaría facer cosas, non o está facendo, e, por suposto, negociamos. A Xunta tamén aprobou este luns destinar 13,5 millóns de euros o ano que ven a medicina xenómica. O obxectivo é facer máis de 40.000 análises que axuden a detectar doenzas xenéticas como enfermidades raras ou oncolóxicas. A CIGA, o sindicato maioritario no ensino, volve convocar 2 xornadas de folga para o 16 e o 17 de decembro. Quere presionar así o Goberno galego para que aumente a partida destinada á educación nos orzamentos da Xunta para o próximo ano, unha reclamación que apoian os partidos da oposición. Os sindicatos CIGA e STEGA reclaman que se reduza a ratio de alumnos por docente e que se contrate máis persoal. Por iso convocan 2 novas xornadas de folga, o 16 e o 17 de decembro, coincidindo coa votación dos orzamentos no Parlamento de Galicia. Os partidos da oposición apoian as demandas do profesorado. O líder dos socialistas galegos acudiu este luns a un instituto de Betanzos para denunciar as deficiencias nas súas instalacións. Rueda e o Partido Popular é enemigo do público e en concreto da educación pública e das instalacións públicas. Orzamentos que non se fijan e non se preocupan por estas instalacións. Tamén o BNG reclama máis recursos pros docentes. Están nunha situación límite e que desde logo hai que deixar atrás ese guión de privatizacións, de recortes e de maltrato ao personal que está traballando en ámbitos tan importantes. Pola súa parte, os populares acusan os nacionalistas de promover o conflito. O BNG, a través de CIGA Ensino, pois está propoñendo como alternativa a manifestación e a algarada. O que non sabemos é se tamén nesta ocasión van a incentivar económicamente a aqueles que fagan folga dado o fracaso da última ocasión. Nin Comisións Obreiras nin UGT apoian esta folga. O popular Pedro Yáñez é o novo alcalde de Manzaneda. Recibiu no pleno desta mañá 4 votos, 2 de edís populares e outros 2 de concelleiros non adscritos. Un xuíz paralizara a finais do pasado mes a celebración da sesión para debater a moción de censura por un defecto de forma á hora de formalizala. A pasada semana levantou a cautelar o que deu vía libre á celebración do pleno na mañá de hoxe. Nas eleccións municipais, o Partido Socialista obtivo 5 concelleiros, mentres que os populares lograban 2 actas. Galicia ten unha das maiores concentracións europeas dos chamados minerais críticos. Segundo un estudo da Universidade de Santiago encargado pola Xunta, na nosa comunidade pódense extraer 18 das 34 materias primas fundamentais para a industria da automoción, a defensa ou as tecnolóxicas. O Goberno galego di que o valor mineiro de Galicia pode alcanzar os 45.000 millóns de euros. É unha oportunidade para Galicia que, por suposto, ten que ser executada con todas as prevencións, con todos os estudios e con todos os rigores necesarios para garantizar que sexa unha explotación sustentable e que permita a Galicia aproveitar estas enormes oportunidades. En Galicia, no que vai de ano, os centros de saúde detectaron 32 casos de risco de violencia machista. Foi grazas a un protocolo que puxo en marcha o Sergas para atender mulleres vítimas da violencia de xénero. Os profesionais fanlles unha breve enquisa aos pacientes nas que ven síntomas sospeitosos como golpes ou depresión. No que levamos de 2025 analizaron xa 1.300 casos. Os edificios oficiais de Galicia xa están iluminados a esta hora na véspera do 25N, o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Esta mesma noite pódese ver a sede administrativa da Xunta na capital galega con luz de cor morada. Trátase de visibilizar a loita contra a violencia machista e o compromiso de toda a sociedade para erradicar esta lacra. Tamén quedará iluminado o Parlamento galego e outras institucións. Telefónica pretende aplicar un ERE que afectará a máis de 5.300 traballadores. É a proposta que acompaña lles transmitiu os sindicatos na primeira reunión para negociar un expediente que entrará en vigor o ano que ven, Iván.
Telefónica pretende recortar o seu cadro de persoal preto dun 40%, unha medida que afectará a 4 das súas empresas filiais, Telefónica España, Telefónica Móviles, Telefónica Solucións e Movistar Plus. Polo momento, descoñécese como vai afectar en Galicia este ERE, onde as empresas filiais afectadas contan cun alrededor de 500 traballadores. Os sindicatos esperan que as baixas sexan de forma voluntaria ou en forma de prexubilación. Telefónica pretende que o ERE este pechado antes de final de ano para que entre en vigor o ano que ven. Polo de pronto, polo momento, estamos diante das primeiras negociacións entre a empresa e os sindicatos, polo que aínda poderían variar estas cifras. Con todo, e a día de hoxe, Telefónica conta con 14.500 traballadores que poderían quedar nalgo máis de 9.000. Grazas, Iván. O alcalde de Agolada anuncia a súa dimisión. Luís Calvo anunciaba esta tarde nas redes sociais. O rexedor do Partido Anticorrupción e Xustiza foi condenado hai 2 semanas polo Tribunal Superior de Xustiza a 9 anos de inhabilitación por un delito de prevaricación administrativa. Volvemos neste punto a Ourense. Imos con máis datos sobre a detención do profesor pederasta de Ourense Martiño Ramos en Cuba, onde levaba fuxido da xustiza española dende o verán. Andrea. Sí, a última hora que temos é que a policía cubana detivo hoxe na Habana a Martiño Ramos, o profesor ourensán acusado de violar en reiteradas ocasións a unha alumna menor de idade. A Cuba fuxiu precisamente no mes de xullo, aproveitando a súa situación de liberdade provisional. Alí levaba unha dobre vida como fotógrafo, baixo o nome de Martín Soto. A Audiencia Provincial de Ourense condenouno a 13 anos e medio de prisión e tamén inhabilitouno laboralmente 21 anos e medio a exercer calquera tipo de traballo remunerado ou non que tivese contacto con menores de idade. As autoridades cubanas detiveron a Martiño Ramos na cidade da Habana, onde agora se sabe levaba case un ano vivindo. Todo apunta a que fuxiu en xullo do ano pasado, xusto despois do xuízo e de que a Audiencia Provincial de Ourense o condenara a 13 anos de cadea. Tiña que ingresar en prisión o 15 de setembro, pero xa non foi posible notificarlle a sentencia en firme. Foise sen deixar pegada, desde aquela deuse por fuxido. Martiño Ramos viviu todo este tempo na Habana. Vendeu un perfil como fotógrafo e fixo vida social, frecuentou ambientes culturais e relacionouse con artistas, donos de negocios e con modelos. Fontes próximas a él contan que o venres pasado fixo as maletas e abandonou a casa en que estaba vivindo. Agora está detido, á espera dos próximos pasos, que poden complicarse tendo en conta que España non ten un tratado de extradición con Cuba. Ademais da súa labor como profesor de música, Martiño Ramos tivo tamén unha proxección pública destacada, chegando a ser un dos referentes de En Marea en Ourense. É a parte máis pública da vida de Martiño Ramos. Este ourensán de 50 anos ten unha ampla traxectoria como activista en diferentes plataformas, mesmo chegou a participar en actos feministas. Foi en 2015 cando entrou en política activa como un dos promotores da Marea Local e chegou a exercer como portavoz do Ourense en Común. Estamos a estudar iniciar acción legais. Pero a súa vida laboral estivo ligado ás actividades artísticas, en especial á música. Neste campo chegou a dirixir unha agrupación local de nenos cantores. Foi nese ámbito onde, segundo recolle a sentenza que o condenou por violar sádicamente unha nena de 12 anos, coñeceu a súa víctima. A primeira denuncia data do ano 2021. A investigación conseguiu probar que Martiño Ramos abusou da nena polo menos en 10 ocasións, ademais de propinarlle puñadas, lavazadas e azoutas a modo de práctica sádica. A víctima ten hoxe 20 anos de idade, continúa recibindo atención psiquiátrica e sufriu varios ingresos hospitalarios polas secuelas dos abusos. Fuxido do cárcere onde cumpría condena por homicidio, sobreviviu un ano no monte supostamente roubando en varias casas da comarca de Ferrolterra. Falamos do Rambo galego que sentou hoxe no banco dos acusados. Yo soy la víctima por necesidad. Por comida. Sí, no iba con idea de robar. Así defendeu a súa inocencia Alfredo Sánchez Chacón, alcumado como o Rambo galego despois de rexeitar o acordo proposto polo seu abogado e a Fiscalía de 3 anos e 8 meses de cadea. Na vista oral explicou que nunca empregara violencia e que tampouco roubara cartos nin xoias. Era una noche muy gélida, estaba muerto de frío y de hambre. Y había una puerta abierta y me metí dentro, pero del garaje. Vino un tío y ¿qué haces aquí? Tal, me cogió por el cuello.
Y, joder, tenía un bastón que andaba cojo un poco y le metí con el bastón para defenderme. Que nos sorprendimos un poco los dos. Fue golpear y se le corrió. Falando roubo do 25 de xaneiro de 2022 nunha vivenda de San Sadurniño, pero o Rambo galego tivo que responder por outros dous. Tralo último foi detido nunha parroquia de Valdoviño. Estaba durmiendo y sentí un golpe en la ventana y salí a mirar que estaba el señor intentando entrar por la ventana. Cuando yo llegué ya estaba el guardia. E así foi como lograron prendelo en febreiro de 2022 tras pasar 11 meses fuxido aproveitando un permiso penitenciario no cárcere de Monterroso onde cumpría condena por un delito de homicidio. Agora enfróntase a 10 anos de cadea. Esta é Carme Noguera, unha muller catalá que ata agora era a máis lonxeva con vida en España con 111 anos. Era porque esta outra muller, Teresa Fernández Leonesa, reclamou que era ela. Demostrouno e oficialmente é xa a persoa viva máis lonxeva de España con 112 anos. Naceu o 29 de xullo de 1913, tal e como recolle o seu DNI, que é permanente desde o ano nada menos 1983. Ao pensar en xoguetes, 3 de cada 4 familias escollen as grandes superficies fronte ás xogueterías tradicionais. Ainda estamos en novembro, pero xa se ven tendencias do Nadal e debates propios desas festas. Papá Noel. Noso Papá Noel, E outras casas celebran o día en que chegan os Reis Magos. En todo caso, aínda en novembro e xa vai habendo Nadal. Despois, o mellor non hai o que eu estou buscando. Outro debate é entre xogueterías tradicionais ou grandes superficies. Donde nos cadre, non temos aí, así nós non temos preferencia. Todos tenemos cabida en los juguetes. Un informe asegura que 3 de cada 4 familias escollen as grandes superficies con vistas ao Nadal. Vas unha vez facer a compra e rematas cas compras todas. Quizás es donde nosotros tenemos la ventaja y en la comodidad de compra y en la mayor elección por tener un mayor número de surtido. Das xogueterías locais agárdase un trato máis persoal. Sabemos aconsellar máis un pouco o produto que para cada persoa. Máis contacto directo. Aquí non hai pantallitas. Hai certo aire de conto. Desde que foi o confinamiento, volveu outra vez a repuntar o xogo de mesa. Tes que robar cartas, eso claro, mola mogollón. Este está guai porque aquí este é un xogo de cooperación, aquí o gañamos todos ou perdemos. Incluso os maiores volver a ser nenos e xogar entre todos que é o divertido. Grandes e pequenos, como din, todos cabemos nos xoguetes. Unha das nosas cidades onde abundan os negocios centenarios é Lugo. Trátase de locais onde adoitan verse pezas de museo que dan fe da súa antigüidade. A Farmacia Central é un dos negocios máis antigos de Lugo. Leva nada menos que 150 anos no local onde se encontra actualmente, en pleno centro da cidade, pero a botica orixinal era aínda anterior. Entre as súas vidreiras centenarias amósanse pezas da época, como os tarros dos fármacos ou unha caixa registradora. As vidreiras son orixinais dende esa época, o exterior tamén é un edificio protexido que non está catalogado, non se pode tocar. Claro, eso a xente chama a atención porque quedan poucas farmacias xa deste estilo. Outro negocio decimonónico situado no outro extremo da céntrica Rúa San Pedro é a Cordoería dos Maragatos. Tamén atesoura pezas propias do museo, como a caixa forte anterior aos bancos modernos. Ademais de cordeis de cánabo ou de sisal, aquí adquírense artigos difíciles de atopar nas tendas actuais. Entra mucha gente jubilada y que en sus casas y en sus pueblos había siempre un comercio pequeño donde se atendía a la gente del campo. Y claro, al ver las cuerdas y al ver los bastones y al ver los corchos, esto era como lo de mi abuelo. Teñen cousas moi boas, e hai moi poucos sitios como estos. O Café do Centro, na Praza Maior, a Fontanería Vila Gandoi ou a Sombreirería Lara son outros negocios centenarios que seguen abertos ao público no recinto histórico de Lugo. A Guarda é un dos 5 finalistas ao concurso de Nadal de Ferrero Rocher. O pasado ano gañara Ribadavia. Neste ano, a Guarda enfróntase ás localidades de Cudillero, Fuente del Maestre, Bullas en Murcia e Tejeda nas Canarias.
Aniversario do nacemento de Toulouse-Lautrec, unha das figuras máis importantes do posimpresionismo. Unha enfermidade provocou que non lle creceran as pernas a partir da adolescencia e pasaba só 2 centímetros do metro e medio. Unha condición que o afastou do ambiente da alta sociedade. Refuxiouse na arte e nos locais máis sórdidos de Montmartre, o que fixo de Toulouse-Lautrec un cronista maxistral da vida nocturna e bohemia de finais do século XIX. Está considerado o primeiro artista publicitario moderno, famoso polos cartéis e litografías que promocionaban cabarés e espectáculos nocturnos. Unha actividade que supuxo para él unha fonte de ingresos, rompendo a triste tradición dos artistas que só son recoñecidos despois de mortos. Ata mañá.